Dirección Xeral da Consellería do Medio Rural, declarando cuarentena os concellos de Ferrol, Narón e Neda, e unhas medidas que realmente tampouco había a quitalas, dicir que hai que usar os produtos que están autorizados e que é de obligado cumprimento xa por lei usar produtos que estén autorizados, é dicir, non aporta nada novo, a lei de sanidade obriga a todo eso, na viña, na pataca, na leituga e todo, é dicir, obrigaban a cumprir o que hai que cumprir, moi ben, se vamos quedando moi alineados. E despois, cando a plaga de carantena normal é facer un plan de actuación para que nos españe. Realmente aquí ninguén tuvo en conta a forza económica e personal que ten a pataca en Galicia. Manolo Rivas escribiu aquel libro Os comedores de patacas, desde logo vamos ter que cambiar o título en función do que estamos vendo. A primeira cosa que tiña que facer a Consellería do Medio Rural era facer un plan de actuación, un plan de contingencia, que é o que deberíamos decir entre xa, ten que facer o Ministerio que é competencia pola Lei de Sanidade deles, pero aquí non se fixo nin un plan de actuación nin un plan de contingencia. Bastante dañinas e o que non se pode é sementar a incertidumbre e a duda e a alarma social que queira que non está creada neste momento en toda a Galicia, porque está creada unha línea, non chamamos a mañá os produtores que conectan da línea e chamou de xente de todo instante que teñen xa serios problemas de decían planto ou non planto. Realmente, esa que está comentada realmente é un serio problema para aquelas persoas que plantan patacas para autoconsumo. É unha zona de tradición e, insisto, no diante, somos un modelo de patacas. Como nós somos propositivos e pensamos que non só hai que reunir o goberno, sino tamén facer propostas, porque a nosa xente ten que saber que nós pensamos de todo isto, temos que facer, ou debe de facer, a conseguimos dar un plan de actuación que teña como mínimo seguinte. Vale, están demarcados os concellos, moi ben. Eses concellos tiñan que estar separados dos concellos produtores como é a terra xaluresa que está aí, ou como é que está moi cerquinha de Ferrol, tiña que ter unha zona de seguridade ou zona tampón, que seguramente tampouco podería vender ou circular a pataca dese lado. É facer o que é cuadricular, o mapa de todas estas zonas, é facer mostrelos para impedir que avance. O que tiña que facer tamén é negociar duramente en Madrid, porque o borrador que presenta das bases mínimas do Real Decreto que se podedes consultar na página do Ministerio, fala do problema que vai ter Andalucía para exportar a pataca de primavera. É dicir, nós parece que importamos nada, é dicir, absolutamente nada. Fala de Grecia como sitio onde entrou, cando a entrada, que aquí hai que é competencia do Ministerio, que son os puntos de inspección fronteiriza, que son os portos de Ferrol, A Coruña, Vigo e Marín, aí onde se van as inspeccións previas, e polo outro lado tuvo que entrar esta traza é de Guatemala, tuvo que entrar por algún sitio. Nós somos partidos de algumas cousas que van a cambiar, pero que se defina que é o que hai que arrancar, en que estadio fenológico hai que arrancar, como hai que arrancar, que tipo de contaminación desta traza ou desta couza ten a planta. Por que temos que arrancar todas se teñen bo estado sanitario? Por qué? Porque o din, esperamos que o din o diga, non? Que pasa ca pataca habanera de Ribadeo, a famosa pataca habanera, de Bo Sabor, é moi conocida no norte, que xa está plantada, que se planta no mes de Xaneiro, para que en maio, cando salga ou en abril, resulta que a xente ten a pataca para coller o mes seguinte e para arrancar, manda gana. Esas cousas todas ten contempladas. Bueno, que tamén no futuro decreto de Madrid ten que exigirle a Xunta, ten que exigirle aos responsables da agricultura de aquí, nese Real Decreto ten que declararse a plaga de utilidade pública para que o Ministerio, como responsable da sanidade global de toda España, pague os daños que se ocasionan aquí. Que ese gasto non vayamos de gobierno amigo, pero ao final somos amigos para pagar. Hai que reivindicarle a declaración de utilidade pública a loita contra a plaga. Tamén que se plaga obligatorio, se sei que isto é duro para moitos agricultores, pero hai que fazer obligatorio a rotación de cultivos, é dicir, onde se plantou un ano e ao mellor fazer un censo de fincas. Bueno, pois hai que poñerse a traballar e hai moitos ingenieros técnicos e demais, e que bastantes están no paro e empezar por aí. Facer un diseño de actuación de censo de fincas para un ano plantas e ao seguinte para non plantar con forma de planta. Que sea obligatorio tamén, e aí podemos decir que se arranque, a aqueles que non planten a menos de 15 centímetros de profundidade e aporcadas. Entón, todo isto é moi importante cara a difícil eliminación, porque é difícil, é moi difícil o
a eliminar esta plaga. Estamos vendo o que pasou en Canarias desde o ano 1998, que apareceu en incómodos virus, non o dan eliminado, pero sí que están contentos. Como a conteñen? Bueno, con un montón de métodos que están usando. E por eso, Compromiso por Galicia quere proponer o seguinte: que se estableza un convenio de colaboración entre a Consellería de Medio Rural, a Escola Politécnica Superior da Universidade de Santiago de Compostela, do campus de Lugo, e, eu diría, invitar a persoas que están traballando xa no Cabildo Insular de Tenerife, e que se faga un panel de traballo e mirar que medidas se poden facer. E onde podíamos centrar este traballo? Nunha das ahora zonas dela, que sería a Escola de Pedro Murias en Ribadeo, unha escola que está no medio da zona, está entre Asturias, precisamente en zonas demarcadas por Asturias e en zonas demarcadas por aquí. En función do que ali vayamos tendo dunha zona tampón, bueno, pues nos podemos ir garantindo de que non avance, de que pontemos a plaga e estudiar os temas que podemos facer. É dicir, hai que actuar positivamente, non temos que crear esta alarma innecesaria, e tamén a Consellería non pense que por dar reunións con 500 agricultores se vai a millón. Ao millón temos que coller sempre que están formados e ir facendo actuacións como antiguas tesoberarias por lugares e por parroquias e con grupos. E a millón tamén enseñar a plantar como se plantaba antes, rotando os cultivos. Si este ano iba a pataco, para o siguiente iba millo, e así. E é a única forma que temos de, por ahora, mitigar esta praga. Bueno, como productora da zona da comarca de Bergantiños, ali o problema que hai é a desinformación total. Non hai noticias da Xunta, nin de concellos, nin de nada. Os agricultores non saben a que se teñen, a maior parte da semente que agora facer está xa toda comprada, non saben se van poder plantar, se están dicindo que non, sin saber. Non saben o que vai pasar a cada tarde, de onde vai ir, se están dicindo que hai que comprar a Francia con os costes que supón, porque a semente xa é cara e despois pagan o doble. Entonces, pois están todos un pouco perdidos, non se sabe o que se vai facer e como vai ser a cosa. Como ben decía Andrés, dende Compromiso por Galicia creemos nunha política propositiva, nunha política que mellore o noso país. Compromiso xa fixo unha acción relativa á couza, que foi un rexistro nas Diputacións de Coruña e Lugo pedindo que por parte da Diputación se artillen medidas para paliar a posible pérdida económica tanto de produtores como para o consumo, o autoconsumo, que ao final, como decía Andrés, somos comedores de patacas e en todas as casas pois plantamos para o autoconsumo para axudar a economía familiar. Dito isto, eu creo que a historia se repite, estamos vendo unha xestión atropellada da Xunta, como cando foi o tema das vacas tolas e como cando foi o tema do Prestige. Están esperando a que outros lle solucionen o problema e, mentras tanto, están facendo unha clara deixadez de funcións. Entón, nosotros, en Compromiso, non abogamos nunca pola política de petición de dimisións, pero sí que dicimos ao presidente da Xunta, ao señor Feijóo, que o que ten que tomar é decisións políticas e ejecutivas e cesar a esta cúpula da Consellería de